compañeiras, familia, alumnado, hoxe reunímonos para celebrar un momento verdadeiramente especial, o 50 aniversario do noso querido Instituto Lauro. Medio século de historia, de aprendizaxe, de crecemento e, sobre todo, de vidas transformadas a través da educación. 50 anos nos poden parecer só un número, pero aquí representan xeracións enteiras de estudantes valdorreses e valdorresas que pasaron por estas aulas, cada un deixando a súa pegada e levándose consigo algo invaluable, o coñecemento, os valores que este centro educativo soubo transmitir. A historia do Lauro Olmo xa sabemos que naceu o ano 75-76, ese curso, e que tuvo un punto fundamental, xa repetiron todos, cando se formou, cando se fixo, tal, que foi cando adquiriu o seu nome. Eu cheguei a este centro e chamábase, era unha cousa terrible, IFP número 1 do barco, e que non tiña personalidade, necesitaba tela. E fixemos unhas eleccións, e nesas eleccións enfrontáronse ao final, despois dunha selección importante, quedaron 3 nomes. Chano Piñeiro, que era un cineasta que fixo sempre sonxa, moito profesorado e alumnado deste centro participou nel, era cando estaba Casteleiro e director. Despois, tamén estaba Florencio Delgado Gurriarán e Lauro Olmo, que morrera o ano anterior ou 2 anos antes. E fixemos unhas eleccións democráticas, o alumnado do centro, absolutamente todo o alumnado do centro, votou e saliu elexido Lauro Olmo. Non había nin calle Lauro Olmo, nin teatro na Lauro Olmo, non. Despois o Concello foi chamando o teatro, a calle e tal. Hai moitas cousas que se chaman Lauro Olmo hoxe en día, pero nese momento era Lauro Olmo. E hai unha parte de Lauro Olmo, logo direi unhas citas ao final, que está aquí. Lauro Olmo ten unha capacidade crítica importante na súa literatura con ese trasfondo social, e esa capacidade crítica está presente neste centro no Lauro Olmo.